Bueno, pois agora imos abrir os outros, os grandes. Ahora abrirarlle tú, porque xa sabes. Sí, no, ahora, bueno, xa son un profesional, Non, esa non, a outra, aquí xa o toro. Ostras, pois se abro ya ese, igual teño que escapar eu, Sí. Ahora Vamos. Tens que pasar para dentro, que non se van salir. Vale. No le apetece mucho, ¿no? Pero che queda aquí un. Ah, ostras, non o vías. Casi parece que o fixera todos os días, Listo, está perfecto. Veña, a ver, para iso a traballar. Pero non che dixen que tiña mala espalda. Cuidado que vas a ir de cabeza, que vas de cabeza. Ai, caralho. Ei, vai. Conduces tú. Hostia, atrevereime. A ver, ves que aquí hai un montón de palancas, madre querida. A mí dáseme mellor cociñar de todos os sitios. A ver, para, como volvo para casa? Pero non quedabas aí aquí. Vimos aquí hoxe donde o noso amigo Sergio, que ten unha pequena explotación de vaca caldelá e rubia galega en Suspiazo, en Montederramo, e nada, facíame moita ilusión vir aquí por recordos da miña infancia e demais, quero irme por aquí cerca, e a ver se non me fai traballar moito. A ver, Ei, Sergio, bo día. Que tal? Como estamos? Moi ben. Preparado para traballar? Como que traballar? Eu son turista, veñen a festa. Sí, home, que hai que traballar, hai que se explicar un pouco. Home, eu pensaba, digo, vou ver aquí o que fai este home, tal, pero bueno, hai que axudar un pouco. Bueno. Imos empezar por o máis suave, despois xa nos imos implicando. Sí, pouquinho a pouco, non? Bueno, pero... Ten pida de mí, que teño a espalda fastidiada, bueno, un pesaba maior. Nada, hai que ir empezando por suave. Pero bueno, imos empezar a rodar as vacas, e despois van comerando, e despois xa veremos o que toca. Vale, o que ti mandes, para eso estamos. Mira, contame un pouquiño, que vacas tendes, que razas... Nada, pois mira, nós temos caldelás e temos rubia gallega. Temos 50 caldelás e 80 rubias. E tendes algún touro? Teño oído falar dun tal Bingo, que é un touro moi grande, non? Nós touros temos 9 touros. Carallo, a mí non me respeto. No, pero bueno, son moi dóciles, Seguro, garantizasme a miña integridade física. Sí, home, esperemos, sí. Pasamos. Bueno, nada, imos botar os becerros ás vacas e imos vir a cancearla. Bueno, vamos a ver se non me pasa nada, no? Home, esperemos. Vamos. Pasa, ven, pasa. E como os diferencias? Son diferentes. Porque, home, sí, son diferentes, pero bueno, ao final son tantos. Sí, no, pero diferencias se vean, todos hai diferencias. Sí, non hai ningún igual. E tendes nome a todas? A case todas. A case todas. Son moitas, sí. Claro. Pero bueno, a case todas. Conta-me, non sei, un pouquiño, porque esta explotación comenzaron aos teus pais. Sí, esta explotación ven xa dos meus abuelos. Dos teus abuelos? Xa dos meus abuelos xa tiñan vacas. O sea que xa cantas xeracións? Xa vai a terceira xeración. Ostras. Sí. E pois meu pai seguiu e agora meu pai jubilouse e tomei o relevo. Sí. Tomaches o relevo. En ti tes descendencia tamén? Teño un neno de 5 anos. Ostras. Como ves? Quedará, non quedará? Ainda é cedo, pero bueno. Hoxe é moi pequeno, hoxe encántalle, pero, bueno, as vidas dan moitas voltas. Isto a min tamén traeme moitos recordos, porque eu creime aquí nunha aldea tamén, nunha aldeña cerca de aquí. Pertence a Montederramo a metade, a outra metade a Parada do Sil.
o meu pai tamén tiña vacas, e tráeme moitos recuerdos. Os recordos da infancia ao final quedan aí. Sí. Sí. É o que distí, a min gustábame moito tamén de pequeno, pero ao final... Sí, as circunstancias da vida ao final... As circunstancias da vida levaronme por outros lado, derroteros. sí. Porque de feito temos un problema que non temos mão de obra, non podemos contratar unha persona para nós poder coller unha semana de vacacións. Ostras, a xente non quere vir. A xente non quere vir, entón é o problema. Se non nós podíamos contratar unha persona e marchar unha semana de vacacións co fillo e ca muller, pero eso non se vai inviable, porque non hai... É ben triste. Claro. Bueno, pois isto xa vexo que están acabando. Sí, e como sabes que acabaron? Porque xa cambian moito de teto. Chupan nun teto, cambian po seguinte, porque non teñen xa leite. Entonces eso xa significa que xa acabaron. Vale, pois entón agora como procedemos? Nada, imos coller unha vara e tanguelos po cortello. Imos. A ver, entón como se fai isto? Nada, xa van ir os bolos fora, mira, picámolos e aquí, toma, agora xa podes... Pero que... pero che queda aquí un. Ostra, non o vía. Pero son moi mansiños, levanse moi fácil, Bueno, pois agora imos abrir os outros, os grandes. Ahora abrirarlle tú, porque xa sabes. Sí, no, ahora bueno, xa son un profesional, No, esa non, a outra, aquí xa o toro. Ostras, pois se abro ya ese, igual teño que escapar eu, Sí. Bueno, complicouseme un pouco, pero eu creo que van, non? Eses foron pa lá. Foi ben. Cada un vai pa súa nai xa. Sí. E agora temos que botarlle pienso, porque tamén comen pienso. Sí, para cebalos un pouco. Para cebalos un pouco, porque estes son, ao final, non chega o leite da nai para dalos alimentados. Temos que coller aí un saco, non sei se estar disposto a cargar. Ai, a espalda. Non sei, pois a ver, hai que cargar aí un pouco pienso. Collo este saco, colle este saco, sí, ven, que che abre por aquí. Este non pesa moito porque está medio baleiro. Bueno, pero tes problemas de espalda, hai que cargar pouco. Claro, hai que cargar pouquiño, Hai que cargar pouco, porque senón... Mira, agora botámoslo aí. E como yo vamos, estrando así un pouco? Sí, botarlo, sí, estrando un pouco. Casi parece que o fixera todos os días, Listo, está perfecto. Entón, imos meter aquiles agora, pero meterálos tú. Bueno, pois dame. Claro. Vou cabana. Que che van dar unha patada. Arrisqueime, nada. Por cérralle, para que non se salia. Bueno, agora imos soltar as vacas, pero ahora toca o duro despois, que hai que limpar Toca o duro. Hai que limpar isto. Tens que pôr por aquí, tens que ter cuidado co corno, mira. Tens que facer isto, giralo así, mira, para que salia. Sempre cuidado cos cornos. E agora, ao soltar, poste para atrás, para que salia. Agora xa vai para fora. Mira. Listo. Agora imos abrir o cancelo e xa marchan elas solas. Ese cacho traseira ten. Ten unhas xa morbos, dá unhas filetes vos. No, sí, a verdad que sí, Sí. Ahora ven, imos pornos para este lado para que pasen. Vale. Xa marchan solas por aí arriba todas. Faltanos aquela. Aquela quedou rezagada. Aquela está comendo. Ahora entendo por que non se pode vir en chancletas, Claro, porque aquí... Aquí hai merda en todos os lados. Sí. Home, normal. Hai que pisar na merda sempre. Bueno, ahora xa quedan aí solas, xa van elas por aí arriba. Ahora listas. Hasta a noite non hai que volvelas meter. Bueno, pois agora teremos que ir traballar un pouco aí dentro. Ahora toca... Claro, eu pensaba que xa íbamos ao aire libre. Ahora toca traballar. Toca traballar un pouco. Vaya. Nada, sacar unha pouquiña merda e despois imos dar de fora. Veña, pois vamos, home, o de merda non sona moi ben, pero bueno. Pois nada, contame un poquinho, xa que me vou meter aquí na merda, contame que vamos a facer con ela, que facedes aquí, como funciona este sistema e demais. Isto imos para limpala, para botala aí nunha fosa que hai unha fosa grande, e despois os remexes e eu que sabonar fincas con ela, que é onde van os componentes o nitrógeno, o que comen as plantas.
para que produzan, porque a planta se non ten abono non crece. Iso é o purín. Pero tamén temos outro tipo de abono, que é o abono o tradicional de sempre, que é con estrume, que é o que fan os becerros. Isto, que é con palla seca, é o que fan os becerros, isto é o estrume, o abono, que había antiguamente nas cortes. Claro que isto é máis traballoso de sacar. A que prefieres? A forquita, cargar ou pasarlle isto? Bueno, probaremos cas Pues dúas, cas dúas non? cousas. Eu penso que probaremos cas dúas. Veña, a ver, para iso vai traballar. Pero non sei se que tiña mala espalda. Dialo. Hai que Ah, esto funcionar. encima hai que darlle duro, non? Claro, Hai que claro. darlle Pois rápido. senón non acabamos para ir afora. E temos moito que facer ainda. Hostia, estánme impresionando como se estuvera na cociña, eh? Home, Mira, tamén, como me dixetes que tes un neno, 5 anos, que tal aquí o servicio no rural para o colexio, todas estas cousas? bueno, a verdade que hai que desplazarse bastante. Está bastante lexos, quedan moi poucos nenos, entonces ao final ten que madrugar moito, porque bota 40 minutos no autobús todos os días. Ostras. Ahora, entonces eso, bueno, pues ao final é bastante complicado, porque hai moi pouquiños nenos. Entonces, claro, hai que desplazarse a Castro Caldelas ou a Maceda, depende. Vaya. Claro, porque aquí en Monte de Ramo non hai colegio. Antes sí había, pero Antes sí ahora... que había, eu cando nacín eu, e cando estudiei aquí en Monte de Ramo. Pero agora non, porque non hai nenos. Bueno, temos un servicio de casa nido, guardería, que sí que é unha cousa que nos beneficiou moito, porque está aquí ao lado. Pero senón, sabería que ir ao Castro. Continuaremos o choio, senón... Sí, non, solo falar, hai que continuar o choio. Ahora imos deixar isto aquí, e imos vaciar eso na fosa. Levarás o carretillo, ou doiche moito a espalda. Bueno, va. Hoxe farei unha excepción, despois vou ao oficio e arreglamos todo. Bueno, xa está. Imos bascular. E cuidado, non me vayas caer a piscina. A piscina. Home, isto é unha piscina un pouco singular, verdad? Sí, pero... Cuidado que vas a ir de cabeza, que vas de cabeza. Ai, carai. E aí vai. Bueno, pois aquí acabamos. Teremos que darlle ahora no cebadeiro e ir no trator das vacas. Pois imos aló. Nos aparcamos o carretillo e hasta mañá non fai falta volvelo a coller. E aí queda. Bueno, pois ahora imos dar aos becerros do cebadeiro. Bueno, nada, ahora imos ao cebadeiro, que é onde se rematan os becerros os últimos 3 meses de vida. E é onde están aí, é onde se lle dá os cereales para que infiltren as súas grasas e que vayan ben rematados para degustar no plato. Sí, porque eu non sabía o que era o Sí, cebadeiro. sí. Bueno, a ver, Bueno, son máis ou menos o podía cebadeiro, ter unha bueno, idea. unhas instalacións onde ao final se lle dá o rematado aos becerros, para que estean dentro, unhas que, bueno, que non pasen frío e que crezan máis. Porque fora ao final, claro, a carne sale moito máis dura, porque claro, ao correr moito as fibras, ponse duras, e aquí están en cama quente, sale mellor a carne. En cama quente a que lle chamas? Pois de calefacción? No, a cama quente é con palla, porque se non se fora en parrillas, claro, non están tan cómodos, isto é como se fora un colchón flex, ao final. Pois vou cambiar o meu colchón viscoelástico por isto. Casi, Home. máis económico. Aquí hai moitos máis, E aquí hai máis, aquí hai 11, e daqui lá hai 15. Vamos pasar por ali, estos son todo femias. Todo femia, sí. Isto lá son todo femias, están separadas, para que non se estresen e que non están mellor. E agora hai que botar ali no final. Empezo do final, sí, non? empezas por o final, Vale. e aí xa verás como veñen. Este pesa máis co de antes, Claro, porque isto Ai, xa... vaime ver o oficio e xa Non, verás, non. Tampouco é tanto que son 20 kilos. Hai que botarlle por aí. Poderlle botar, hai que botarlle 2 cestos, ben cheos. E teñen algún bebedero, algunha Sí, cousa? teñen bebederos, ten ali un bebedero e ali outro, cada un nun sitio. Teñen un bebedero normalmente por cada 15 animales ten un bebedero, para que non se estresen a hora de ter sede, nin eso. Nada, vexo que te podo contratar, que xa estás feito un profesional. Sí. Sí. Estou contratado, Eu entón. creo que sí. Bo, entón agora que toca facer? Ahora teremos que dar as vacas que están fora. Teño ganas de velas, eso polo menos están fora. Ten que comer, hai que senón tamén, hoxe non come nada no campo, hai que levar un rollo. Nos faremos coller o trator e imos ir para lá. Ostras, o trator é hermoso, Sí, o trator
É un A trator. ver, e por onde se monta nun couso destos? A ver. Na, habrá que montar, ten dúas portas, pero... Ten dúas portas. Ahora subimos por aquí. Conduces tú? Hostia, atrevereime. Pois non sei. Primeiro temos que dar aquí a este botón, senón non ten corriente para encender. Para que arranque. Ah, mira, eso son Ese é curiosidades, un cortacorrientes por si acaso hai un incendio. Atreves a encender? Atrévome, veña, va. A ver, vexo que aquí hai un montón de palancas, madre querida. Sí, esta palanca, isto é a dar marchas. Teréis salido para atrás. Sí. Pero non romperche nada, Non é problema. Tes seguro, verdad? Teño seguro, teño. Tes Está seguro. todo riargue, por si acaso. Bueno, pues, oye, Chegamos. aquí, hai un cacho, Hai un cacho. Hai un cacho. Sí, pero ao final hemos chegado. O que viñamos falando, a Caldelá é unha vaca moi rústica, non? Sí, Porque adaptase moi ben. Adaptase moi ben ao medio, sabes aquí, como a que altura estamos, están aquí todo o ano, aguantan aquí. E o pelo que teñen, que están... Porque aquí a que altura estamos? Aquí estamos a 1150 metros. Casi nada, De altura. O máis alto de Montederramo. o punto Sí, máis o alto de pelo Montederramo. máis alto de Montederramo, o punto máis alto está a 1750, que é a Serra de San Mamede. Bueno, por nada, imos a sacar os cordelos aos rollos para estenderio, para que coman. Despois temos aí a ferramenta para estendelo. Porque temos un aparato que os estende il. Tamén, que dá voltas e estenden, pero hoxe non está Hoxe vamos de forma manual. manual, porque non está no tratorista enganchado, entonces... Bueno, pois agora condúcerme tú, en cuanto estendo eu, e despois cambiamos. Vale, feito. Toma, ven! E agora o último, se queres desenvolver tú, Bueno, algo tenéis que facer, non solo Ahora o conducir. último cacho vai a voltas. Empúxalo para lá, buscamos a forma, con esto se queres. Así. Empúxalo así e xa se desfai solo. Bueno, para a xente que non sabe, como carallo se chama este aparello? Iso chamase Aparello. un garabito. Garabito. Aquí nesta zona chamase Sí, garabito. Ou pode ser un rastro, ou si é o que... E se se pon para baixo, xa vai el solo, o cacho ese. A mí dáseme mellor cociñar de todos os xeitos. Sí, sí. Pois hoxe aprendín moitas cousas. O que vale o traballo no campo, o que vale a labor que fai esta xente aquí no rural, ourensán, é impresionante. Porque a verdad non somos conscientes do que temos aquí, do cuidado da natureza, que supón que esta xente estea facendo esta labor. Aprendín a quitar esterco, a mover as vacas, asusteime un pouquiño en algún momento, pero bueno, toda a labor conleva a súa responsabilidade. Entón, pois nada, eu penso que isto é espectacular. Pois nada, moitas grazas por toda esta experiencia, por deixarme axudarte, por todo, e por ensinar toda esta maravilla que tes aquí. Nada, gracias a ti por vir e estou encantado de enseñarte o que temos e por en valor rural. Moito gusto. Moito gusto. Bueno, venga, chao. Claro, e agora eu como volvo para casa? Home, a ver, no, para, como volvo para casa? Pero non quedabas aí aquí. Mira, pois quedo aquí.